Licenciada en Ciencias Políticas, especialista en migracións internacionais e doutora en Ciencias Sociais e do Comportamento. Luca Chao vén de presentar o libro Feminismo en 100 palabras da editorial Galaxia, sobre o que falamos hoxe no Clube de Lectura de Radiofusión. Hoxe en Radio Allariz. Acompáñanos Carlos Fernández, Antonio Tizón e Susana Falcón. Luca Chao, benvida. Moitas grazas, moi bo día. Dis nas páxinas deste libro que as palabras transforman a realidade. Por que o crees? Bueno, eu son unha estruturalista convencida e coido que a forma na que pensamos define a forma na que falamos e, polo tanto, a forma na que construímos o mundo. Un exemplo que me parece moi claro nesta liña e que se ten utilizado moitas veces no feminismo é precisamente o da violencia machista. Isto existía sempre, ás veces hai o debate de como é unha cousa nova? Non é unha cousa nova, pero foi necesario que se lle puxera unha palabra para que a xente que estaba nas súas casas padecendo isto soubera que o que creía que era unha circunstancia individual era un problema colectivo estructural e, polo tanto, o nomealo, fixémolo visible e transformamos a forma na que o mundo percibía. Luca, nada máis abrir o libro descubrimos que levas o feminismo no sangue, non? Nese sangue que provén da túa avoa e da túa nai. Que che aportaron elas? Bueno, para min ten que ver tamén cos obxectivos do libro, o sea, o feminismo en canto corrente teórica chega á miña vida, digamos, hai 10 anos, quizás algo menos, e cando empecé a ler, empecé a entender como moitas das cousas que autoras moi reputadas reflexionaron, a min me fixeran chegar na miña casa. Nomeadamente a miña nai, que digo, ela era feminista antes de sabelo, pero tamén a miña avoa, fíxate que a miña avoa era titular dunha explotación gandeira, para unha muller nacida no ano 50 isto non era tan habitual. Era, o seu marido, o meu avó, tiña outro emprego e ela tiña unha profesión que, aínda que sabemos que moitas mulleres en Galicia se teñen ocupado dela, poucas veces eran as que eran a cara visible, non? E, polo tanto, creo que é fundamental que dende pequena me rodearon mulleres que tiveron que ocupar un espazo que habitualmente era ocupado polos homes. Hola, Luca, que tal? Bueno, a miña intervención, xa che advertín, vai consistir en seleccionar palabras, estas 100 palabras, para que ti desenvolvas os conceptos, manifestes a postura do feminismo e tamén a tua propia postura. No? A primeira palabra que aparece no teu dicionario é precisamente agradecemento, que a parte da tua nai e da tua avoa, hai máis persoas a quen lle faz un especial agradecemento, pero aparte cheguei a preguntar non só polo agradecemento propio, sino a quen pensas que debe o nacemento, o crecemento, o auxe do feminismo, a quen crees que debe especial agradecemento? Pois creo que sobre todo as mulleres invisibles. Dentro do feminismo, como en calquer espazo de pensamento, hai algunhas que consiguen estar nas portadas dos xornais, que consiguen vender libros. É inexcusable mencionar algunha das pioneiras que fago no libro, como pode ser Virginia Woolf ou Simone de Beauvoir. O feminismo teórico non existiría sin elas. Pero eu creo que o agradecemento necesario é para todas as mulleres que cada día levan o compromiso nun mundo igualitario ao que facer diario. E son esas as que enchen as rúas, as que encherán as rúas o vindeiro mañá, o vindeiro 8 de marzo, as que todos os días dan a cara pola loita feminista. En 1977 a ONU declarou o 8 de marzo como Día Internacional da Muller. Por que crees que é importante a data? Eu creo que é fundamental que, por suposto, podo caer no cliché de 8 de marzo son todos os días, pero é que isto non é certo. Lamentablemente, os 365 días do ano son 365 anos de desigualdades nos que se fan evidente as múltiples fendas que separan os homes das mulleres, no eido laboral, na ocupación dos coidados, na liberdade sexual, en todos os ámbitos. Por lo tanto, que haxa un día que un organismo como as Nacións Unidas recoñece, obliga a
cando menos a que as persoas teñan un instante de reflexión, quizás todas aquelas que non teñen estas cuestións no seu día a día. Sabemos que o 8 de marzo van a abrir un xornal, vanse encontrar con esta problemática e con datos que cando menos farán reflexionar de por que temos que asumir como normal un mundo no que as diferencias entre os homes e as mulleres son tan profundas. Precisamente falabades ao principio das palabras, non? Da importancia que teñen para transformar o mundo, pero son fundamentais tamén os feitos, Luca, por exemplo, este 8 de marzo, non só falar das cousas, non só falar do feminismo, falar da igualdade, senón os feitos. Ata que punto? Creo que absolutamente. Hai unha reflexión que compartía, digo no libro, non? Cando estaba dando clase no mestrado de igualdade da USC, para min era importante transmitir ás alumnas e comparto hoxe esta reflexión, que o feminismo é sempre acción, é movimento e é pensamento. E isto confunde moitas veces, porque normalmente cando falamos dunha corrente teórica quedámonos aí, nese ámbito do pensamento armado coas palabras. Pero o feminismo non se entendería se non fora acción diaria. Está moi ben dicir que creemos na igualdade, pero que facemos cada día para que esta igualdade sexa real? E creo que o 8 de marzo ademais, no momento en que se fai popular tamén obliga a todo o mundo a posicionarse, mesmo, eu que sei, o ámbito das empresas. Non hai moito tempo, isto era a cuestión da igualdade estaba totalmente fora do ámbito público e do ámbito económico, e sabemos que agora, o 8 de marzo, ata empresas pouco famosas por estar comprometidas coa igualdade van ter que decir, pois mirade, nos estamos facendo isto, estamos, eu que sei, poñendo medidas a prol da corresponsabilidade familiar. Sí, afondando na importancia das palabras, hai dous conceptos, dúas palabras no libro, no dicionario, que están relacionadas, que son coeducación e linguaxe inclusiva. A pregunta podría ser como armonizar a necesidade da linguaxe inclusiva coa corrección lingüística, non? Sabes que hai un problema. Bueno, é un moi interesante debate, e nas presentacións que tiven do libro ata de agora saliu de forma recorrente, e vin que as ponentes que me acompañábamos e máis eu coincidíamos nunha cousa. Eu creo que en Galicia temos que estar bastante satisfeitos en este campo, porque a Academia Galega ten sido sensible á inclusión na súa normativa de cuestións vinculadas ca linguaxe inclusiva. Non así aos Real Académicos da Lingua Española, con quen sempre este debate está permanente, que nos falan da economía da linguaxe. Para mí só hai unha resposta posible, que é a que me leva ao principio. A linguaxe transforma o mundo no que vivimos. Non caben, baixo o meu punto de vista, non caben posturas inmobilistas que digan, no, é que a favor da corrección lingüística. Cal é a corrección lingüística? Será que colectivamente decidamos entre todas e todos os días. E creo que hai un avance social, que a lingua necesariamente ten que ser axeitada a esta nova realidade. Neste feminismo en 100 palabras falas de consentimento, pois só sí é sí. Trata dun cambio fundamental nas relacións sexuais entre as persoas, de abandonar o modelo centrado no home e os seus desexos, no que as mulleres o serven para compracer, para poñer o foco no desexo e na vontade das partes implicadas. Un novo modelo que debería comezar na educación afectivo-sexual da infancia e da mocidade, por agora prácticamente inexistente. Para que o consentimento sexa real, este debe ser libre, desexado, específico, informado e reversible. Por poñer un exemplo, o consentimento a bicarse non implica en sí mesmo o consentimento a manter relacións sexuais. O pasado mes de agosto de 2022, o Congreso aprobou a Lei Orgánica de Garantía Integral da Liberdade Sexual, a coñecida como Lei do Só Sí e Sí. A súa aprobación implica unha modificación do Código Penal de tal xeito que a actividade sexual sen consentimento sexa penada como violación. Que opinas ti, Luca, arredor de toda a polémica en torno a esta lei do Só Sí e Sí? Pois, fíxate, era moi optimista cando o libro foi ao prelo, aínda non se iniciara este debate que, na miña opinión, está retratando o peor lado da política, que é un uso exclusivamente partidista. Eu creo que está quedando fora do profundo do debate que tipo de legalidade, de regulación legal queremos para estar discutindo se
que partido, ao fin e ao cabo, se coloca a medalla de estar máis a favor dos dereitos das mulleres. Non me parece un marco válido. Eu creo que hai que reivindicar a lei do sí e sí como unha conquista do movemento feminista. Foi precisamente a reivindicación dun cambio normativo o que protagonizou os movementos do 8M máis potentes. Recordamos ben as manifestacións do 2018, do 2019, que bebían da tristemente famosa sentencia da manada. Era isto o que decían as mulleres organizadas, que a lei, que a regulación penal, tal e como exixía, era machista e urxía modificala. Creo que a proposta que se puxo sobre a mesa ia nesta liña e confío en que a sensatez se impoña. Pois estamos a falar no Club de Lectura, Luca, deste libro, que pois como un dicionario, non, sobre o feminismo. Como xorde a idea de elaboralo, de poñerte a escribilo? De que maneira foron importantes as túas alumnas da teoría feminista do mestrado de Educación e Igualdade? Pois foi fundamental. A min é o que máis me enche de satisfacción deste libro. Deume moita mágoa que finalmente a súa escritura non puidera ser colectiva, pero sí que me gusta ter sempre ocasión de recordar que o seu nacemento foi colectivo. Eu, como ben dicías, era a profe encargada da asignatura de teoría feminista. Pensei ao principio que entrar a fondar en reflexións teóricas moi profundas exixía partir dos conceptos básicos, porque isto é como todo, non é como as matemáticas, non podemos aprender a facer integrais se non coñecemos os números primarios. Entón, propúxenlles que podíamos reflexionar cales eran os conceptos básicos cos que entender o pensamento feminista. E así, colectivamente, o modo clásico, digo, unha síntese moito máis profesora cando colle un xiz e un encerado, ali empezamos a discutir cales poderían ser as 100 palabras, e aquí están. Moitas delas, de feito, eu descoñecías por completo, sobre todo as que son os neoloxismos que podedes encontrar, que me facían sentir moito máis maior do que quixera recoñecer e que eu non escoitara nunca. Por lo tanto, elas foron moi importantes, non? Foi algo colectivo e imagino que, bueno, ainda por riba, pois esas mulleres, diferentes xeracións, unirse polas verbas, polas palabras que transforman o mundo e polo feminismo, imagino que é unha obra que te sientes moi orgullosa, non? Síntome, sobre todo, moi agradecida de que me deran esa ocasión, que me axudaran a montar o índice do libro. Só podo ter palabras de agradecemento por esa maravillosa oportunidade. Eu dixen, tiña en teoría 40 alumnas e o que me encontrei ali eran 40 compañeiras comprometidas co feminismo e eu estuve en certa que aprendín moito máis eu delas que elas de min. Outras dúas palabras relacionadas que aparecen no dicionario son abolicionismo e regulacionismo. Que políticas crees que deberían promover os gobernos en relación coa prostitución e que opinas sobre a posición de España, que parece inclinarse máis ben polo abolicionismo, non, últimamente? Carai, dos debates que tiven atado de agora, isto é o máis complicado. Dúas cousas. A primeira advertencia ben coñecida. Por suposto, hai debate, nunca é correcto falar de feminismo, sino que temos que falar de feminismos en plural. De aí que eu intentei no libro recoller da forma máis neutral posible, e mira que detesto aos neutrais e a equidistancia, pero intentei expoñer que hai argumentos de peso tanto nas posturas abolicionistas como nas posturas a prol da regulación. Entendo que o obxectivo de todas as posturas é que as mulleres sexamos libres e donas do noso corpo. Nese sentido, si teño que posicionarme respecto a miña respecto a como vexo eu, non entendo que os dereitos non entendo que se poda regular un dereito básico das mulleres que é a integridade do seu corpo. Para min a prostitución non pode ser regulada como ningunha outra profesión, e entendo que o avance neste coincido coa postura que parece, como ben dicías, estar agora na mesa do goberno, coa abolición absoluta da prostitución. O dicionario empeza co termo agradecemento e remata con xénero. Ecofeminismo, prostitución ou ventre de alugueiro son algunhas das palabras e expresións que se definen nestas liñas nas que elixiche un total de 100. E por que 100? Por que 100 palabras? Hai que vender libros, non? O sea, todos...
Bueno, brincadeira aparte, ten certa razón, non? Parece que si tes unha idea e a empaquetas dunha forma atractiva vai ser mellor. Son 100, costou moito, que foran 100 porque igual eran 112 e houbo 12 que tiveron que quedar fora. Bueno, gustaríame que servira como unha chamada de atención. Os números redondos son máis fáciles de lembrar e parece que o 100 sempre ten unha cousa de estar completo. Bueno, este dicionario non é completo e eu que aproveito os debates que estou tendo estes días para facer unha chamada de atención á galaxia e dicirlles, bueno, creo que hai que ir pensando xa no segundo tomo porque me salen moitas outras palabras e entón igual armamos outras 100 palabras do feminismo. Da 101 a 200. Efectivamente, as 200. Pero é fundamental o feito de coñecer estas palabras, de nomearnos, ¿no? Como dis ti, o primeiro paso para pensarnos, pero definilas tamén, ¿no? E saber o que son para recoñecelas e avanzar de cara a unha sociedade mellor, máis igualitaria, por exemplo, no tema dos micromachismos, non? Somos ás veces moi benévolas, moi benevolentes as mulleres cos micromachismos, non sempre os identificamos, pensas? Sí, coincido totalmente. Ademais, creo, era unha palabra que me xeraba dúbidas, de feito, a inclusión no dicionario, porque parece que se falamos de micro non tivera relevancia. E seguramente, o sea, donde está o límite? Eu creo que cando reflexionamos sobre este tema, o mal chamado quizás micromachismo, que non deixa de ser unha forma sutil de actitudes machistas, non é sempre unha antesala de algo que vai a peor. Quero dicir, nunca as agresións machistas van do 0 ao 100, e que primeiro normalizamos que son cousas sutís tamén, sí. Non só a palabra de micro, eu penso que tamén é polos feitos que son moi sutís, que apenas se aprezan e por aí van sumando micromachismos e van converténdose nunha situación grave, non? Sí, eu creo que efectivamente, creo que é sobre todo importante nas xeracións máis novas, que igual non teñen así as alertas instaladas, entón normalizan que lles digan según que cousas, que lles fagan comentarios pouco afortunados. Fíxate, na presentación que tiven o venres en Ourense, unha rapaza moi nova de 19-20 anos contoume a saída que na súa facultade era normal, estuda enxeñería, xa sabemos que as enxeñerías son terreos bastante masculinizados, e que había un profesor que lles decía con normalidade antes dos exames que non se preocuparan se la suspendían porque as mulleres tiñamos unha visión espacial deficitaria, pero que era normal, porque como non xogaran os legos de pequenos. Entón, claro, pois ela decía moi enfadada e presentou ela e unhas compañías presentaron unha queixa na universidade, pero digo, isto moitas mulleres, pero moitas nenas desde que son pequenas asumen este tipo de comentarios como cousas que foran normais e non se cuestionan, non van calando aí. Logo, que consecuencias teñen respecto á vida das mulleres do futuro? Pois seguramente graves, como se mina a autoestima, como se fai que as mulleres asuman. Hai un estudo moi interesante na revista Nature, publicado hai 3 ou 4 anos, no que din que xa con 6 anos as nenas asumen o estereotipo de ser inferiores aos seus compañeiros. Por que pasa? Pois seguramente por comentarios dese tipo, sutís, en principio non malintencionados. Sí, outro par de palabras que aparecen no libro son sexo e xénero. Por que dis que a destrucción deste sistema sexo-xénero é un dos obxectivos feministas fundamentais? Bueno, o feminismo clásico, non? A corrente do feminismo mencionada no libro como feminismo radical bebe da idea básica enunciada por Simone de Beauvoir xa nos 60 de que muller non se nace, que se chega a selo. E polo tanto, nesa reflexión de que o xénero é un constructo social que se alimenta do que todos os días nos din as mulleres que se espera de nós, que é o correcto, que é o femenino, eso é o que decanta según que comportamentos e actitudes. E, polo tanto, o obxectivo, dende esta perspectiva, o obxectivo dunha sociedade igualitaria é aquel no que non haxa ningunha diferencia, no que non se diga desde nenas que é o que se espera de ti e que non se lle diga aos nenos o que se espera deles, porque, por suposto, son as dúas caras da mesma moneda. As nenas díselles que mellor caladas e os nenos que canto máis seguros de si mesmos, moito mellor. As nenas coas bonecas, os nenos cos balóns, e así ata o infinito, non? Polo tanto, que mellor obxectivo que aquel no que non viramos nenas nin nenos, viramos persoas con todas as opcións abertas para o seu porvir. Afirmaba recentemente nunha entrevista que hai moitas mulleres que son feministas e non o saben.
Crees tamén que en Galicia houbo e hai moito máis feminismo do que se pensa? Sí, creo que sí. Eu son por natureza optimista e é certo que isto choca ás veces con que dis, que de repente no espazo público dins unhas cousas que non se dicían hai 10 anos. E é certo. O sea, de repente hai líderes políticos que se atreven a dicir que a violencia machista non existe ou que é un invento ideolóxico. Pero creo que sí que hai espazo para optimismo, porque do mesmo xeito que dicía que houve un día que reflexionei que miña nai me enseñara a que tiña os mesmos dereitos que os homes e que eso era unha forma de ser feminista aínda que non soubéramos que tiña esa palabra, eu creo que aí fora a rúa está xente de mulleres que son así, que non saben, ou mellor que non se identifican con esta etiqueta, mesmo por certo desprestixio que sen dúbida se ten producido contra esta palabra, pero que sí que son firmes, creentes e defensoras, militan todos os días na causa de ocupar os espazos que desexan ocupar, de facer as súas fillas e fillos o máis igualitarios e inclusivos posible. E pitos podres, quedan moitos aínda na nosa terra. Ui, demasiados, non? Eu, a min é unha das, teño que decir que das que máis me alegrou atopar traducción ao galego. Creo que en castelán estamos moi habituadas a esta palabra. É unha cuestión sin duda xeracional, pero vexo que da miña para baixo, dos 34 para baixo, é de uso frecuente a súa versión en castelán. Pero resulta moi liberador, non? Hai moitas posibilidades, desde o señoro, polla vieja, o sea, sí, pitopodres, señores que ocupan espazos de relevancia pública, non vamos poñer nomes porque se nos ocurren amoreas, que entenden que a súa opinión está por enriba da de todos, e sobre todo da de todas nós, e van todos os días dándonos leccións. Eu creo que é esgotador. Sí, bueno, pitos podres, señores, como sinónimos de machismo, e outro concepto que aparece tamén no libro que é masculinidade. É posible unha nova e maioritaria concepción da masculinidade como suxeito corresponsable, máis que conciliador e aliado comprometido coa causa do feminismo? Sí, sen dúbida. Hexemónico, non o sei. Existen moitos homes que defenden un novo modelo de masculinidade, non teño dúbidas. Isto é unha cousa que vai medrar, decía, son optimista por natureza e vexo nas xeracións máis novas. Cando te rodeas de rapaces, eu din clase non só na universidade, senón en secundaria, os rapaces de 15 a 16 anos ves que os seus modelos comezan a mudar. Isto non quere decir que xa mudara de forma radical, non? Ao contrario, a masculinidade hexemónica sigue sendo machista, agresiva e basada na superioridade. Pero hai outros. Empeza a haber outros modelos. Cito na parte de aliados a Nacho Vegas, por poñer un exemplo, pero creo que cada vez máis hai homes que fan unha labor importante. En galego gústame pensar en Xoel López, por exemplo, que fai música. Eu creo que desde a música é importante, porque suele ser un espazo, os nenos a todas nos gustan, non? As estrellas musicais teñen esa importancia de referentes. Pois Xoel López, que vende bastantes discos, seguro que menos dos que quixera, pero en canto a artista galego, pois seguramente dos que ocupan unha cuota de pantalla máis elevada, é un exemplo de que hai outra masculinidade posible. Ben, eu estou segura que os nenos cando ven isto perciben que é así, que hai outra forma de comportarse, e sobre todo, e creo que aquí está o reto, en que unha vez o descubran van ver que é moi liberador, e que o feminismo que leva da man esa outra masculinidade posible non é solo algo que sexa positivo para as mulleres, é que o máis importante é que é algo positivo para eles. O 15 de outubro do 2017 o cancelo Me Too, eu tamén, comezou a inundar as redes sociais. Que papel crees que xogan as redes sociais na loita feminista? Eu creo que un papel fundamental, porque permiten conectar a mulleres de todos os lugares do mundo nun sentir común. E o Me Too foi o exemplo máis claro. As cifras foron abraiantes. En 24 horas, pois, miles de mulleres dixeron, sí, isto vai comigo. E creo que, ademais de permitir esas conexións, facilita que aquelas que, o mellor, nunca pensarían en ir a unha asociación feminista ou nunca pensarían denunciar as situacións que están padecendo, grazas ás redes sociais,
sociais dicen poden facelo, poden sumarse a unha causa común. E non hai nada máis poderoso que saberse parte de algo moi grande que é imparable, que ten unha capacidade transformadora imparable. Aínda así, eu quedome con ese lado positivo. Tamén é certo, e non creo que debamos olvidalo, que as redes sociais tamén son caldo de cultivo para un antifeminismo relevante, como no espazo digital se replican todas as desigualdades que se dan no espazo offline, o sea, no que nos movemos normalmente, como cando unha muller expresa a súa opinión nas redes sociais está moitísimo máis exposta que os homes a que lle digan tú cala. Feminismo en 100 palabras é unha porta aberta á discusión, non? Cales están a ser as respostas tras a lectura da xente, dos lectores, das lectoras? Están a xerarse moitas discusións, Luca? En realidade, de momento, eu só recibo inputs positivos, non? Sei que de momento este libro están lendo as persoas convencidas. Para min o reto é xustamente o contrario. Gustaríame que este libro fora para persoas escépticas ou non convencidas, e oxalá me cheguen mensaxes de xente que diga, pois mira, eu non o tiña claro, ou a min isto do feminismo non me gustaba porque pensaba que a igualdade sí, pero que o feminismo non. Entón, oxalá esas persoas podan ler o libro e digan, pois sí, eu estou de acordo con isto, pois será que son feminista. Sí, chan pegañento, teito de cristal, igualdade, paridade, son estes algúns dos moitos termos complementarios que aparecen neste dicionario. E por que non aparece o termo democracia, que engloba e complementa todos eles? Desta maneira identificaríamos feminismo con democracia, máis que con igualdade. Pois é un debate interesante. Vouna anotar aquí con interrogantes para ese potencial segundo tomo con Galaxia. O que pasa é que fíxate, levamos moitos anos de democracia e a igualdade entre os homes e as mulleres non foi efectiva. Co cal, debería ser un dos horizontes da democracia unha sociedade igualitaria? Sen lugar a dúbidas. Temos demostrado que a existencia dun réxime democrático sexa unha garantía para a igualdade entre homes e mulleres? Non é así. E atopaches moita sorpresa nas lectoras e nos lectores, en particular por algunha das 100 palabras que defines no libro? Aprecias aínda moito descoñecemento nesta materia lingüística ou temática, ou nas presentacións que levas feito che teñen feito algún comentario en concreto sobre algunha palabra que che causara sorpresa? Sí, por dúas vías. Por unha parte, os neoloxismos dos que falaba antes, sobre todo de que manexa xente moi nova nas redes sociais. Aquí hai moita broma, os nenos e as nenas encántalles. Sei que hai nenos que foron ao cole falando de algunha destas palabras, non sei se para disgusto dos seus mestres, pero tamén por outra parte, non máis alá do guiño comercial que deixamos aí, hai unha parte moi interesante de reflexións que me fan chegar acerca da profundidade dos conceptos. Como está habendo lectoras e lectores que me din que despois de achegarse a estas palabras lles dá gana de ir a orixe, non? Pois, por exemplo, cando na entrada de feminismo se mencionan todas as teóricas que iniciaron o pensamento feminista, din, pois eu non lle poñía nome, pois non sabía que esta persoa tiña escrito sobre eso, vou a mercar o libro e vou a profundizar, e oxalá, a min nada me podería facer máis feliz. Digo, isto é unha pequena, moi modesta porta aberta ao pensamento feminista. O obxectivo ten que ser precisamente iso, recoñecer que hai moitas autoras que teñen feito obras moi profundas acerca de algúns dos conceptos que se expoñen no libro, e a forma máis interesante de achegarse a elas é coñecendo a súa obra. Imos transmitir a definición breve dunha destas 100 palabras a que se define como o obxectivo fundamental do feminismo. Trátase da igualdade. Cando crees, Luca, que esta acepción será unha realidade? Que difícil pregunta. Outro día repasaba uns datos e decía que a OCDE fixaba en 140 anos de seguir a progresión actual, precisábamos aínda 140 anos para reducir a fenda laboral, por mencionar unha, porque claro, como estimar cando se vai reducir a fenda dos coidados? Igual para eso nos fan falta 5 séculos ou non o sei. Quixera ser, como digo, eu creo, o sea, son optimista por natureza e digo, as xeracións que veñen detrás corren moito. O cambio en Galicia e no Estado español nas últimas
5 décadas foi asombroso, entón pensemos que a progresión non vai ser lineal, non, senón exponencial, e quizás, e anelo que así sexa, o mundo que reciban as nosas fillas e fillos sexa moito máis igualitario que o que recibimos nós. Sí, bueno, afondando no objetivo ese de igualdade, hai palabras que aparecen no dicionario que van en contra, no? Que son obstáculos: paternalismo, patriarcado, reacción patriarcal. A estas alturas do milenio, depois de tantos dereitos conseguidos, é posible unha volta atrás? Se ti crees que a relación patriarcal pode supoñer algún día unha volta atrás nos dereitos conquistados? Sí, para min esta cuestión é moi relevante. Relacionase co que dicía antes, non? De como se ven normalizando no espazo público unha serie de discursos que hai moi pouco tempo non estaban totalmente penalizados no noso contexto. Claro, sin embargo, entra a extrema dereita no Parlamento español e dáselle micro diario a posturas claramente reaccionarias, non só contra os dereitos das mulleres, senón contra os dereitos das persoas LGTBI, contra todo tipo de dereito de inclusión. Normalízase que haxa persoas que din que isto non está ben, non? Que se manifesten claramente en contra, como se fora unha postura válida, como se houbera dúas opcións posibles, en esa excusa de que hai que escoitalos a todos. Non, isto hai moitos anos que moitos filósofos reflexionaron a conta do nazismo como nunca hai que dar voz aos intolerantes. Cando se lles dá voz aos intolerantes corremos perigo todas e todos. E creo que sí, a reacción patriarcal, a normalización da reacción patriarcal ocupando espazos mediáticos pon en perigo a convivencia. Quero pensar que os avances sociais son o suficiente, que a sociedade está o suficientemente comprometida cos avances sociais para non permitir un retroceso. Pero agora ben, facemos mal cada vez que pensamos que os dereitos, os da igualdade, calquera outro sexan terreo conquistado. Non é certo. Dependen da correlación de forzas que se dan en determinado momento. Entón, nada nos garante que dentro de 2-3 anos os nosos gobernos estean en mans de posturas totalmente autoritarias, que non é un supoñer, é que temos exemplos moi preto. O debate hai apenas, xa nen me lembro, 2 ou 3 meses que en Castilla León querían poñerlle vídeos para facer reflexionar as mulleres respecto ao dereito do aborto. Bueno, pois efectivamente, os dereitos das mulleres sempre son contingentes. Falabas de 140 anos para rematar coa fenda laboral, con ese norte, con ese difícil horizonte. Cales seguen a ser para ti os principais atrancos no camiño do feminismo? Que removendo que poderíamos intentar acortar eses tremendos prazos? Ás veces tamén medo que se menciona a educación como se fora un lugar común, porque parece que cando non temos respostas, a resposta de todo é educación, pero lamento que ten que ser así, porque por moito que unha reflexione diga é que ou traballamos nas nenas e nos nenos que van ser os adultos de mañá ou temos moi pouco que facer. O exemplo que os poñía antes é do mesmo xeito que as nenas asumen que son inferiores que os seus compañeiros, teño que creer que poden asumir que son iguais que os seus compañeiros, que non hai nada que impida que crean isto. Por lo tanto, si transformamos a socialización que reciben, si transformamos todas as mensaxes que reciben, poderán creerse iguais e, por lo tanto, terán na súa man esa utopía feminista. E utopía en canto creo que é un horizonte alcanzable, non un lugar ao que nunca se poda chegar. Claro, a educación nas escolas, nos centros de ensino, pero logo está esa educación nas casas, non? Entón falamos de unha educación para lograr unha sociedade máis igualitaria en moitos aspectos, en moitos ámbitos, tamén no ámbito dos adultos, non? Porque claro, se nos centros educativos reciben esas mensaxes e na casa non hai esas mensaxes, é outro tranco máis, non? Sí, por eso digo, hai que velo así como a décadas vista, a ver si somos máis. Parece que dende o colectivo é máis fácil influir na esfera pública, que neste caso sería o ensino. Se nos aseguramos que o ensino sexa igualitario, tal vez esas nenas e nenos de hoxe sexan pais e nais que eduquen en igualdade as súas fillas nas casas no futuro.
hai moitos flancos que atacar, claro, efectivamente. No ensino, precisamente, estou me lembrando dese mestre que falabas ao principio, non? Desa rapaza que esteva en xenería. Claro, no ensino xa temos que partir da base de que os propios mestres, mestras, xa teñan esa mensaxe de igualdade, non? Senón é tremendo. Se de loitar contra a mensaxe das casas é difícil, pero moito máis porque non podes entrar nelas, pero que no ensino este implantado machismo, eso é realmente grave. E aínda o hai, non? Sí, eu creo que en todos os ámbitos da vida pasa no... Mira que armouse moito revuelo cando se falou disto, pero pasa, por exemplo, no sistema sanitario. Os datos están aí. Como é posible que as mulleres sexan infradiagnosticadas? Pois ten que ver con moitas cousas. Por unha banda, como é habitual que doenzas físicas das mulleres sexan confundidas con doenzas mentais e, polo tanto, reciban menos atención. Pero é que pasa tamén cos estudos científicos. Menciono un deles no libro, como a morbilidade do infarto de miocardio é máis elevada nas mulleres que nos homes polo descoñecemento científico que había ata hai moi pouco de cal era a sintomatoloxía do infarto nas mulleres. Fixadevos que isto é grave. O sea, que como os estudos se tiñan feito de infarto, que obviamente afecta máis aos homes, pero existe en homes e mulleres, como os estudos científicos se tiñan centrado na sintomatoloxía dos homes, todos, sei que nesta mesa si pregunto, todos sabedes, se che doe o brazo esquerdo, que medo. Pois resulta que as mulleres non nos doe o brazo esquerdo, unha chamada de atención para calquer persoa que poda escoitar. Cursa dunha forma moi semellante aos gases. Pois é increíble isto. Deberíamos sabelo. Se non o sabemos, preguntémonos como é que non o sabemos. Bueno, pois non o sabemos por varias cousas. Por unha, insisto, porque os estudos científicos, como todo, teñen un sesgo de xénero, pero non o sabemos tampouco porque non hai unha labor de divulgación especificamente centrada nesta opción. Sí, bueno, entre os conceptos de discusión dentro do movimento feminista, que hai varios, hai dous que se vou citar agora, que son pornografía e trans, a lei trans. Por que crees que estes dous conceptos, como tantos outros, dividen o movimento feminista? Esta división prexudica ou beneficia o feminismo? Eu creo que por unha banda hai que normalizar que as correntes teóricas son plurais e do mesmo xeito que dentro do marxismo houbo e hai décadas de confrontación ata as últimas consecuencias, tamén dentro do feminismo ten que haber posturas. É natural, porque que o obxectivo, que o que compartamos sexa un horizonte de igualdade entre homes e mulleres, non quita que haxa dúbidas no ámbito de como chegar aí, non? Unha cousa é a estrategia e outra é a práctica. Os dous exemplos que mencionas respecto á pornografía, ben, o sea, hai correntes feministas máis favorables á súa prohibición en canto se asume que é unha reproducción dos estereotipos de xénero, e hai quen pensa que podemos transformar a pornografía para que sexa unha aliada, e así existen, pois non sei, ideas como as películas de pornografía, de porno feminista. Bueno, existe debate. Non creo que en ningunha postura teórica, non no feminismo, en ningún ámbito da vida podamos decir que as cousas son blancas ou negras. Non, hai matices, e nos matices é onde están os debates. E outro gran tema que mencionas respecto aos dereitos das persoas trans, creo que alén de que o debate está sendo magnificado por certo aparato mediático que lle interesa moito ver fendas, eu creo que o relevante é sinalar que hai coincidencia no fundamental, e que falamos de un colectivo de persoas que sufren un estigma social moi grande, e que é necesario articular todas as medidas legais que sexan posibles para asegurar o menor sufrimento posible destas persoas. Ti fuche deputada no Parlamento Galego, que peso outorgas a actividade política no avance ou no retroceso do feminismo?
Outorgolle responsabilidade. En canto hai mulleres feministas nas institucións, terán na súa man aproveitar esa ocasión para lexislar a prol dos dereitos das mulleres. E isto non quere decir que poidan ser vanguarda nin protagonistas, pero sí teñen a responsabilidade de estar á altura, de facer chegar as demandas colectivas da rúa a favor dos avances das mulleres, a transformalos en cambios legais, que é o que queda. Unha vez as responsabilidades políticas rematan, non? Os cambios legislativos permanecen e creo que hai que estar á altura desas circunstancias. Bueno, pois a verdade é que fixemos aquí un dicionario moi por enriba, pero a xente pode ler este libro porque a verdade é que o obxectivo fundamental, decías Calera, pero sobre todo está eso de chegar a ese público que aínda existe, desgraciadamente, claro, que aínda non está a prol do feminismo, aínda ve isto como incluso algo inferior, non? A veces o que decías, prexuizos, non? En redes sociais, cando se fala de feminismo, cando se nomea algún destes termos, chegar a ese público nos teus obxectivos, pero contas chegar, Luca? Vou ir a todo canto debate me inviten, co cal por a miña eu son teimuda, así que por min non vai quedar. Entendo que é moi difícil posicionar un libro de non ficción en galego que fala de feminismo, quer dizer, ten moitos ingredientes para que este libro o lea pouca xente. Pero son optimista, non teño recibido chamadas moi fermosas estes días, moi agradecida, nunca pensei ter a ocasión de estar nun debate como o de hoxe, de casi, non sei, máis de 40 minutos de duración acerca de un libro respecto, co cal vexo interese. Teño bastantes presentacións programadas nos próximos días e digo, por que non? O sea, se hai uns meses me din que os libros feministas encherían estantes das bibliotecas, non o creería. Se me din que as presentacións dun libro feminista poderían encher unha librería, non o creería. Moito menos que fora a miña. Mirade, a última que tiven, que foi o venres pasado en Ourense, estaba chea de xente. E isto non é porque fora eu, todo o contrario, que estaba acompañada de mulleres extraordinarias, pero o relevante era que efectivamente había moitas persoas que pasaron a súa tarde do venres escoitando falar de feminismo, co cal, por que non? Queda claro que eres optimista por natureza, dixecho ao longo de toda a entrevista, e ese optimismo bebe moito, se me permites a expresión, de traballar coa mocidade, porque sabes que coa mocidade haberá cambio, non? Sen lugar a dúbidas, eu confío plenamente en que as que veñen e os que veñen van nos deixar isto moito mellor. Feminismo en 100 palabras, de Luca Chao. Quen decide escribir un libro como este faino dende o convencemento feminista, ese ideal revolucionario en virtude do cal todas as persoas somos iguais. Luca Chao, moitas grazas por acompañarnos no Clube de Lectura de Radio Fusión. Moitas grazas a vos por ler e por este debate tan enriquecedor. Moi agradecida. Grazas. Grazas.